buenas tardes a todos, la audiencia. Encantado de estar después del verano. Esperemos que hayáis pasado buenas vacaciones con todos vosotros. Iniciamos aquí las sesiones formativas para profesionales de residencias y profesionales sociosanitarios y sanitarios. Y un poco hoy abordamos un tema, yo creo que muy interesante, que es propio de las residencias, pero también propio de cada persona y de la vida diaria de todos nosotros, que es acompañar a las personas que viven, que están en procesos de duelo. Es un tema que a veces nos cuesta hablar de él, nos cuesta oírlo, pero creo que la muerte y el duelo forman parte de la vida misma y tenemos que aprender si hay alguna herramienta válida para afrontarlo mejor. Y de eso hoy tenemos la suerte de tener con nosotros a Pilar Villaverde Souto. Pilar la voy a presentar, no está presente con nosotros, es la primera vez que también hacemos esto con el ponente fuera de la ubicación habitual, que es donde estamos nosotros, por lo cual siempre puede haber algún problema técnico, pero seguro que lo hemos probado y en los ensayos pues ha funcionado perfectamente, ¿no? Bueno, os decía que nos acompaña Pilar Villaverde Souto. Yo a Pilar la conozco hace unos meses en una residencia de discapacidad en el Centro Paimeni, donde me invitaron a participar en un coloquio y entre los ponentes de aquella jornada pues estaba ella, habló también en relación al tema que vamos a tratar hoy. Me gustó mucho su actitud, su forma de enfocar el tema y con que siempre es un compromiso le pedí si podía ilustrarnos con sus conocimientos, con sus enseñanzas. Sé que es mucho más complicado que en una reunión presencial donde uno se puede mover, donde uno puede gesticular, pero estoy convencido que toda esa sabiduría que tiene nos va a hacer ver las cosas de otra manera al acabar la sesión. Os decía que Pilar es de formación psicopedagoga. Ella ostenta ahora mismo la responsable del programa de salud mental y envejecimiento activo dentro de Fadenga Plena Inclusión Galicia, que las siglas vienen siendo Federación Gallega de Asociación en favor de las personas con discapacidad intelectual y de desenvolvimiento. No sé si lo he dicho bien, pero ese es el título del cargo que ella ostenta. Y ya sin más, pues vamos a pasar a hablaros, a pasar a compartir. Tendremos en torno, como siempre, 35, 40, 45 minutos y luego pues tendremos un pequeño turno a través del chat para hacer las preguntas que consideréis oportunas y si no hay pregunta, pues os agradeceremos la presencia y continuaremos cada uno con nuestra labor. Ya sin más, Pilar, cuando quieras, la audiencia es para ti y los demás escuchamos. Vale, gracias. Sí se me escoita, non? Perfectamente. Sí, vale. Bueno, bos días, boas tardes, non sei, estamos aí en unha franja horaria que non sei moi ben, para min son días, porque como... Pero bueno, poden ser tardes, entón, bos días e boas tardes a todos. En primer lugar, quero dar as gracias ao todo o equipo da Unidade de Coordinación de Apoio a Residencias da Área Sanitaria de Coruña e C pola organización destas jornadas. Eu creo que generar espacios nos que poder comentar temas como este ou como outros que se contemplan na jornada e ter a oportunidade de ver diferentes experiencias e reflexionar, eu creo que é fundamental. E, bueno, en especial quero agradecer ao Dr. Lamelo a oportunidade de convidarnos a estar aquí para un pouco trasladar a nosa experiencia e compartir reflexións. Non traio solucións mágicas. Eu creo que o proceso de duelo é un gran reto que temos todas as organizacións, que temos todos a sociedade. Creo que estaba silenciado. Pilar, creo que nos hemos quedado sin conexión. Si antes no te oímos, si antes hablábamos de que lo habíamos probado. A ver, ahora sí. Ahora sí, houve aí un pequeno problemiño, nada máis. Pois eso, simplemente será un tempo. Está silencio. Pilar. Pilar, ¿tienes algún problema ahí tecnológico? Sí, debe de ser a red. Vale, creo que está algún problemiña, pero de momento solo é que a miña imagen, entonces eu creo que No, máis... el sonido se corta. Se corta. Vale, vou a compartir pantalla, non sei se vais
provocar que teñamos máis interferencias, vamos a intentalo. Vale. Vale, en primeiro lugar, si me permiten, nada máis, se hai algún problemiño ou así, me avisades se non vos importa, porque ao estar compartindo pantalla teño máis difícil detectar se hai algún problema e paramos sin problema. Nada, simplemente unhos minutiños para contextualizar de que organización son eu, non? Para ao mellor aquelas persoas que non nos conozan, o doutor Lamelo perfectamente indicado o indicaba que eu son técnico de Fadenga Plena Inclusión Galicia, que é a Federación de asociacións que prestamos apoio ás persoas con discapacidade intelectual ou do desenvolvemento. Somos a federación e aglutinamos a 41 entidades que están ubicadas en toda a nosa comunidade autónoma. Posiblemente, sendo ustedes da área sanitaria de Coruña e Cee, lle poden resultar familiares entidades como Aspronaga, Chamorro, máis desa área, non? É verdad que o noso colectivo é o de persoas con discapacidade intelectual ou desenvolvemento, pero, ao igual que se produciu na población general, o aumento da esperanza de vida tamén se dou nas persoas con discapacidade intelectual. Entón, nos nosos centros sí que temos a persoas con discapacidade intelectual ou desenvolvemento en procesos de envellecemento, persoas xa maiores, estamos falando de 70, 80 anos, persoas maiores que xa perderon o seu vínculo familiar, porque se elas son maiores, pois os seus pais son máis maiores e ao mellor xa faltan, e realmente pois están nos nosos centros e están aí os 365 días e son os referentes que temos, somos a súa familia. Quero dicir, isto o poño encima da mesa para ver que realmente compartimos a realidade que poden ter centros sociosanitarios de atención a maiores. É verdad que os nosos son de atención a persoas con discapacidade, pero moitas das nosas persoas con discapacidade as que nos apoiamos tamén son maiores e tamén teñen as necesidades que teñen pois, maiores sin discapacidade. É verdad que eu son técnico da Federación e estamos ubicados en Santiago e poden entender, bueno, é un perfil técnico e, bueno, non sabe o que pasa no día a día nos centros. A ver, nós desde a Federación organizamos actividades ás que veñen as persoas das entidades, pero moitas veces somos os técnicos os que vamos ás entidades, estamos nas entidades, estamos no día a día dos centros. E moitas veces, eso, de man a man cos profesionales que están ali e cas persoas ás que lle prestamos apoio. Entón, quero dicir que coñezo de primeira man cal é a realidade dos centros, neste caso dos nosos centros, pero entendo perfectamente o que implica a atención directa, os desafíos que nos supón cada día prestar apoios ás persoas que temos nos nosos centros, vale? Por simplemente contextualizar e ubicar. Ademais das entidades, sí que temos a 4 oficinas que colaboran con o Servicio Público de Empleo nas diferentes provincias. E aquí os meus compañeros só se dedican á parte de empleo para persoas que están nos nosos centros e que están tamén nas súas casas. Non todas as persoas con discapacidade acuden a centros. E xa para finalizar esta ubicación, nós representamos e somos a Federación da Comunidade Autónoma de Galicia, pero pertenecemos á Plena Inclusión España. É dicir, formamos parte da red de federacións que aglutina o movimento Plena Inclusión e participamos en proxectos e seguimos toda a innovación e toda a actualización que ten que ver con todo o tema referido ás persoas con discapacidade intelectual ou de desenvolvemento. É dicir, a liña de traballo intentamos que vaya na liña de actualización e todas as novedades que hai, que lógicamente despois temos que aterrizar na nosa comunidade autónoma e nas necesidades e realidades de cada un dos nosos centros. Pero, bueno, ese sería un pouco a contextualización. E xa por centrarnos, permítanme esta licencia de ubicarnos, pero xa nos vamos ao tema polo que estamos todos hoxe aquí, que é abordar un pouco que é iso de acompañar as persoas que están en procesos de duelo. Un pouco aí o título ven que este eu creo que é o reto
que temos todas as organizacións, seamos de maiores, seamos de persoas con discapacidade intelectual, este é un reto que temos. E permítanme que vamos a plantearnos ou reflexionar sobre diferentes partes dese título, que foi posto á conciencia, non é coincidiu porque sí. Primeiro falemos duelo, eu creo que comentaba xa o doctor Lamelo ao principio e todos temos claro a que nos referimos cando falamos de duelo. Pode ser duelo polo falecemento, pola pérdida de unha persona, pero pode ser referida a calquer outra pérdida e nos afecta de diferentes formas, física, emocionalmente, socialmente a cada unha persona, a cada persona, vale? E eso é un proceso no que é necesario porque o que nos permite é reajustar, volvernos a ver cal é a situación que temos tras esa pérdida, esa desestabilización e como asumimos todo eso e como volvemos a equilibrar toda esa situación. Realmente a morte e as pérdidas é algo que é natural, que pasa, sí ou sí, na vida de todas as persoas, maiores, con discapacidade intelectual, calquera, é dicir, da igual, e sin embargo, non é algo do que falamos, non é algo para o que nos preparan, igual que facemos unha carreira para traballar en un centro sociosanitario, mellor, ou para traballar en un centro sanitario, pois para isto, que sabemos fijo que vai a ocurrir, non nos prepara, non? E esta é a realidade que temos en general. No noso caso, e aí aparece unha pequeniña referencia ao colectivo ao que nos apoiamos, no caso das persoas con discapacidade intelectual, incluso a situación é máis grave, é dicir, en moitos casos, durante moito tempo, se lles trataba de ocultar, porque non sabíamos moi ben pois, se o van a entender, se o van a asimilar, pero realmente todo o que conleva a pérdida, as pérdidas para as persoas, eso está aí. E a persona é consciente de eso. Falémolo, non o falemos, o contemos ou abordemos con ela ou non o abordemos. Eso está aí e eso se vai a dar. Non? Entón, sí que vemos que é algo necesario. Simplemente por poñer unha pincelada das persoas ás que nos apoiamos. Outra das palabras que aparecía no título era o de acompañar. E para min é unha palabra importante, o de acompañar. Vamos a facer así unha parada, máis que nada para non falar eu seguido, e voulles plantear, eu lles dicen que íbamos un pouco a compartir un pouco a nosa traxectoria neste tema, pero tamén promover a reflexión sobre isto. Entón, voulle lanzar unha pregunta. O ideal sería facelo en presencial para ver levantar as mans, pero simplemente a vou lanzar para que se fagan esa pregunta, intenten responder, aínda que non podamos ver un pouco cal sería a resposta, que pensen cantos de ustedes a nivel personal ou a nivel profesional, porque moitos están en centros, acompañaron a algunha persona no momento de morrer. Claro, isto se o fixéramos en presencial pediríalles que levantara a man, pero neste caso non pode ser. Vale, a veces acompañamos a persoas a nivel personal ou a nivel profesional en ese momento porque nos tocou. Estábamos aí en ese momento e non nos quedou máis remedio que estar. Vale, pero a pregunta agora sería: cantos de ustedes, se puderan escoller estar ou non estar, escollerían acompañar a unha persona en ese momento? Vale, aquí xa poden escoller, xa teñen a posibilidade de decidir estou ou non estou. O normal, se isto pedir en presencial, é que agora xa non se levantarán tantas mans, Vale, vamos a seguir pensando un pouquiño máis, vale? Voulles plantear unha pregunta que eu non sei se fixeron en algún momento, pero se non se pensaron en ningún momento sobre isto, hai que pensar. Que é, cantos de ustedes, vamos a pensar na nosa morte, cantos de ustedes, no momento de morrer, lles gustaría estar acompañados? Vale, non vemos máis, pero eu creo que a maioría preferiríamos estar acompañados. Normalmente é o que suele pasar, non? Polo general,
sí que queremos estar acompañados, se falamos de nós, cando falamos de acompañar, aí xa cambia a cousa. Algúns, se puidéramos elegir, ao mellor elegiríamos non estar, nos tocou, pero elegiríamos non estar, non? E en general é un pouco por nos pasa, esa situación se dá e porque é un momento que genera medo porque hai moita incertidumbre, é algo do que non se fala, do que non se comparte sobre cada un vive a súa, se lle tocou personalmente ou profesionalmente, e moitas veces non nos falamos nin ca familia, se é personal, nin cos compañeiros se foi algo a nivel profesional. Se queda aí e xa está. Entón, nos genera medo, non sabemos moi ben como vamos a gestionar as emocións que podemos sentir en ese momento. Entón, se nos dan a oportunidade de estar ou non estar, de acompañar ou non acompañar, ao mellor a maioría tendemos a escoller que non estaríamos, porque non sabemos moi ben como gestionar eso. Vale, e outra parte do título era procesos de duelo, non? Debemos ter en conta que as pérdidas, o duelo dixemos que eran pérdidas, e as pérdidas non é solo o falecemento de alguén, o sea, todos vivimos pérdidas. Pensemos en persoas que deixan de estar nos seus domicilios e se van a unha residencia. Aí hai unha pérdida. Pensemos en cuidadores, gerontólogos que levan un montón de tempo traballando no centro e se jubilan. Aí hai unha pérdida, as persoas aí hai unha pérdida, sobre todo en aqueles casos de que se generan vínculos moi especiales entre usuarios e profesionales. Hai vínculos aí moi forte por afinidade, por lo que sea, e os profesionales ou se van ou se jubilan, aí hai pérdidas. Cando cambiamos o lugar de residencia, hai pérdidas. Cando falecen amigos, tamén hai pérdidas. Perder objetos que para as persoas todos temos, objetos que para nós son super importantes. Un recuerdo de algo que nos deixou o noso avó, e iso é super importante. Perder eso tamén é un proceso de duelo. O sea, debemos ter en conta que sí que é verdad que quizás tendemos a centrarnos porque é quizás o que máis nos sacude o falecemento de algunha persona, pero na vida todos temos procesos de pérdida e debemos estar pendentes de que procesos de pérdida poden ter as persoas ás que nos acompañamos. Porque ao mellor son cuestións que para nós non son importantes, pero para eles poden ser super relevantes. É dicir, perder un objeto ao mellor para min perder, non sei, unhas gafas, pois non é importante. Ao mellor para algunha das persoas ás que nos acompañamos, sí, é fundamental. Vale, ese objeto é fundamental. Entón, debemos contemplalo todo, o sea, telo en conta todas esas posibilidades. Non o ver tanto desde a visión de cada un, porque ao mellor o que é importante e relevante para min non o é para a persona a que eu acompaño. Vale, entón, non o ver tanto desde a visión de cada un, sino contemplalo desde unha visión amplia e ter en conta todas esas posibilidades. Non a todos nos vai afectar o mismo, nin a todos nos vai afectar da mesma maneira, pero simplemente planteárnoslo en este sentido. Bueno, como decíamos, quizás o máis complexo sexa, bueno, ese final da vida e esa morte que nos implica, pensando nos profesionais que estamos ao lado, que estamos ao carón e que, por tanto, temos que acompañar, ofrecer unha morte digna ás persoas ás que nos acompañamos realmente nos implica toda unha serie de habilidades, non? De comunicación, de empatía, de escoita, de sentir, de abrazar, de estar aí, non? Toda unha serie de habilidades que a veces, habilidades e competencias que nos requiren para as que non estábamos preparados. Por exemplo, nós se poñemos o exemplo dos nosos centros, hasta fai uns anos, pois ao mellor as persoas con discapacidade non vivían tanto e non nos requería isto, pero é que agora sí que viven falecementos de familiares, vivimos falecementos nos centros, entón sí que aos profesionales nos empezan a requerir unhas competencias que hasta agora non se nos requerían, non? E que é necesario para realmente facer uns bons acompañamentos e manter a dignidade da persona hasta o último momento.
Tamén temos ter en conta que significa o falecemento das persoas significa unha pérdida para todo o entorno desa persona, para familiares, para compañeiros e para profesionales, non? Normalmente a veces pensamos na familia, pero tamén están os compañeiros desa persona, tamén están os profesionales, non? Que vai a ter un impacto en eles. A veces non nos paramos a pensar en que impacto ten o falecemento dun usuario para os profesionales que lle prestaban apoios. Cando levan prestándolle apoios 10, 20, 30 anos. Tamén hai un impacto aí, non? E pode ser que necesiten axuda, non? Para sobrelevar esa situación. Si nos metemos a temas máis de carácter preventivo en este tema, que poderíamos facer, non? E é un pouco na liña na que pretendo trasladarles un pouco a experiencia que nós levamos, non? Si nos parece fundamental, ao mellor estamos equivocados, pero generar espacios nos que poder liberar e compartir sentimentos e pensamentos. Vale, pero sobre este tema, pero tanto os usuarios os que apoiamos, os propios profesionales, as familias deses usuarios. E tamén planificar esa última etapa, non? Porque cando hai unha planificación sobre eso, nos fai pensar en eso, que era a pregunta que lle lanzaba fai un pouco, non? Pensaron en como lle gustaría morrer a ustedes? Pensaron en esa última etapa? Cando nos planteamos eso, e non é porque teñamos xa que ter todo perfectamente planificado, non? Pero supón poñerse a falar deso. E entonces, o falar deso, o abordar eso, genera menos incertidumbre, dá máis seguridade á persona, tanto aos que se van como aos que se quedan. Vale? Entonces, sí que creemos que son dos aspectos ao mellor que poden ser fundamentales, o xerar espacios e a planificación. Se vou moi rápido ou así me decides, vale? Respecto á planificación, que ferramentas temos para abordar a planificación nesa última etapa? Eu creo que, bueno, temos un documento que é o documento de instruccións previas que todos conocemos ou algo nos sona, ou cando vamos aos centros sanitarios vemos o vídeo que poñen nas pantallitas, non? Que aparte o planteo non como velo para un documento burocrático como tal e como aparece aí, non? Sino ao mellor un documento sobre o que generar debate, reflexión, sobre as diferentes cuestións que se recollen nese documento. Despois cada un decide xa se facer o documento como tal ou non, bueno, eso xa son cuestións personales, non? Pero que temos aí ese documento para poder plantearnos e reflexionar sobre esa planificación. En plena inclusión, sí que temos un material específico que está pensado para traballar cas persoas con discapacidade, pero que podría servir para traballar con calquera persona, vale? Donde é un manual que se o buscan así, tal cual, teñen o documento en PDF accesible en internet, donde o que nos permite este documento é facer unha revisión coa propia persona sobre diferentes aspectos da súa vida, non? Sobre as súas relacións, os seus gustos, as súas emocións, para intentar un pouco conocer mellor a persona que nos apoiamos e acompañamos e, por tanto, poder acompañar e prestar os apoios da forma máis axustada e personalizada. Pero este documento recolle tamén esa última etapa. Non só se queda en conocer a persona, que tamén, sino que tamén nos axuda a poder plantear coa propia persona a que apoiamos como quere que sea esa última etapa. O sea, non vamos así directamente a esta última etapa, facemos un proceso coa persona onde vamos a coñecendo, vamos reflexionando con ela sobre diferentes aspectos da súa vida e chegando tamén a esta última etapa, vale? Que é como quere que sea ese final. Por ver un exemplo de un documento non tan burocrático ou tan formal, que nos pode axudar. Este documento ven con fichas, incluso así, vale, para poder traballar, digo, pois se o queren botar un vistazo, lle pode servir como un recurso. Vale, outro aspecto que nós comentábamos era o de xerar espacios nos que poder compartir sentimentos, sobre todo o que implican as pérdidas, sobre o que implica quizás a pérdida máis que nos acude máis, como son os falecementos, non? E un pouco o que lles vou a trasladar é cal foi un pouco a trayectoria da Federación de Fadenga en como fomos generando ese espacios, non? Que experiencias temos. Simplemente porque está aí, se lles é útil e como exemplo, non porque teña que ser así, non?
Bueno, nos empezamos tendo en conta a realidade que lles puxen de marco cando falamos de duelo e de cal é a situación das persoas con discapacidade. Sobre este tema, consideramos relevante que había que abordar este tema, tiñamos que abordalo. E así, directamente, foi así un pouco arriesgado e dixemos, venga, vamos a plantear un taller onde abordemos cas propias persoas con discapacidade, empezamos cas propias persoas, vale, en procesos de envejecimiento, este tema, a ver que nos contan, que nos din. Bueno, sí que é verdad que eu, que xa estaba en este momento na federación, dicía, bueno, isto a mellor arriesgo meu aquí e non ven nadie. Non plantearlle este tema e dices, a ver agora quen ven a isto. Este taller sí que o planteamos en Santiago, ca idea de que participara xente de diferentes entidades, porque para que fora un pouco máis rico e ter a oportunidade tamén de conocer a outras persoas e de compartir con outras persoas. Non sempre as mismas persoas do centro, non? Bueno, pois sorprendentemente, para min, tuvemos que replicalo, porque houve tanta xente que xa se nos foi de madre e houve que facelo en dúas fases, un primeiro e despois, o ano seguinte, planteamos outro. En este segundo, a diferencia do primeiro, sí que xa intentamos usar algún recurso de, a ver, aparte de falar, de generar este espacio e tal, vamos a usar ao mellor, vamos a ver como funciona algún recurso, que é un pouco os que lle poño aí, os que presento aí, non? Sí que nos servimos dos contos, pero non para infantilizar, é dicir, a nos era o conto como para abrir o tema, en lugar de podíamos poñer unha noticia, podíamos poñer outra cousa, pero buscamos algún conto que nos pudese introducir ao tema, tiñamos ese espacio para ler o conto e despois a partir de aí generábamos reflexión, comentarios, en plan, sobre o conto e levando hacia a experiencia de cada un. Ademais dos contos, tamén utilizamos esa guía que ven aí, que lle señalo que ten ese logo azul. Ese logo azul indica que é un documento en lectura fácil. A lectura fácil é un método que o que fai é adaptar os textos para que sexan máis fáciles de comprender. Sí que ten unha serie de normas, vale? Hai unha norma única que recolle de como ten que ser a redacción en lectura fácil, donde afecta ao texto, ás imágenes que se colocan, ao diseño, vale? Entón, sí que a partir de aí intentamos ofrecerlle ás persoas ás que nos apoiamos documentos que poidan entender. Bueno, a lectura fácil non só é para as persoas con discapacidade intelectual, tamén sirve para persoas maiores, con dificultades de comprensión lectora, o sea que é material que está disponible. Bueno, este documento elaborouse no 2016, non está actualizado, entonces, que tamén poden consultar, o sea, búscano así polo título e está descargábele en PDF a través de internet, pero bueno, habría que revisar as normas de lectura fácil e actualizalo, porque é do 2016, a norma UNE de lectura fácil saliu no 2018, teríamos que actualizalo, bueno, pero como un material máis que pode ser útil para abordar con texto fácil de comprender que as propias persoas este tema. Vale, seguimos, no 2017 nós seguimos en este empeño, vimos que sí que estábamos tendo resposta, que as persoas as que nos apoiábamos querían falar desto, incluso viñan a Santiago e para abordar este tema sin ningún problema, non? A veces somos os profesionales os que temos máis reticencias a determinadas cuestións ou non sabemos como plantearlo ou como tal. Entón, vimos que estaba indo ben e seguimos en esta línea de traballo. Tocamos outro tema que para nós é importante, que é o duelo referido á pérdida de capacidades, que este creo que non o mencionei antes cando falamos de diferentes pérdidas. É dicir, tamén temos que ter en conta como procesos de duelo, cando empeza un proceso de envejecimiento e temos pérdidas, o envejecimiento leva a pérdidas, non? Pérdidas de capacidades. No caso das persoas con discapacidade, o proceso de envejecimiento a veces empeza antes, entonces tomar conciencia deso, entender eso, asimilalo, adaptarse á nova situación, pode ser un proceso complicado para algunhas persoas. Entón, sí que vimos importante tamén abordar isto con eles, como un duelo máis, vale? Non só a pérdida ou falecemento de persoas. Vale, e seguimos, dixemos, bueno, pois estes espacios, as persoas que participan están a gusto, sí que queren participar,
están funcionando ben, se generan ambientes distendidos, sí que pode haber momentos tensos de se temos que chorar, pero tamén é necesario, pero vimos que funcionaban bastante ben e que a xente estaba respondendo. Entón, decidimos facer un cambio, é dicir, en lugar de plantealo aquí en Santiago, leválo aos centros, irnos aos centros máis que nada para dar oportunidade a máis persoas, porque cando desde os centros se teñen que trasladar, eso implica personal, non todos os usuarios ao mellor poden participar, entonces queríamos dar oportunidade a máis persoas. Entonces decidimos que fóramos nós que nos acercásemos aos centros e plantear este espacio para falar desto directamente nas entidades. Tamén nos pareceu importante e necesario abordalo coas familias, porque no noso caso a veces son as familias as que moitas veces teñen reticencias a comentarlle, a dicirlle realmente toda a información, a veces hai familiares enfermos, non se lles di, pero a situación se percibe. Entón, sí que vimos que era necesario tamén abordalo coas familias e generamos un espacio, un obradoiro tamén específico para sensibilizar, concienciar e darlle o seu espacio tamén ás familias. Vale, no 2019 vimos que estaba funcionando, que estaba indo moi ben, pero estábamos facendo unha sesión. Íbamos ás entidades, aos centros, e facíamos unha sesión. E se nos quedaba moi corto, porque eran 2 horas, vale, pero vimos que era necesario máis. Entón, seguimos na mesma línea de traballo, traballando directamente, generando eses espacios, onde lle dábamos a oportunidade ás propias persoas a falar destes temas, e seguimos tirando moito dos contos, non? Como un recurso. Eu descubrí, así de casualidade, este que aparece aí de Estirar la pata, que ten así un título así moi... E a verdade que sí que axuda moito a realmente ver ese proceso da vida. Bueno, non vou fazer spoiler, non lle vou contar o conto, nin o final, vale? Pero consúlteno aí. Pero sí que, bueno, é interesante e útil para reflexionar e comentar sobre o que é toda a vida e ese último momento da morte. Vale, o 2020, todos sabemos, por desgracia, que foi o que pasou no 2020, a maioría de ustedes son de centros de maiores, que si todos vivimos a pandemia, en centros de discapacidade tamén, pero os maiores creo que, bueno, foron os que tuveron un maior impacto, todos vivimos nos centros procesos de duelo, é dicir, os centros residenciales se blindaron, o contacto cos profesionales era con determinados profesionais e con determinados usuarios e era moi estricto, é dicir, se perderon o poder participar en actividades do entorno, o poder ver a outras persoas, a outros compañeros, a outros profesionales, e xa non nos vayamos bueno, o que todos vivimos aquel momento de falecementos, non? A nós isto nos puxo de manifesto que se a liña de traballo que traíamos era necesario, a partir de aquí, máis aínda, vale? Toda a pandemia supuxo un impacto por todo o que conlevou a nivel emocional, que requería a necesidade de seguir tendo quizás máis eses espacios onde falar de todo isto. Pero, claro, a ver, viñamos dunha pandemia e estábamos en unha pandemia e era como, a ver, temos que facer algo que genere un pouco de ilusión, que sea un pouco atractivo, que sea tal, interesante, que a xente teña ganas, aínda que o tema sea un pouco complicado. Entón, planteamos 2 actividades distintas un pouco por os destinatarios aos que iban dirixidos. Lembro Chencores, que era un obradoiro de arte terapia para persoas con discapacidade intelectual ou desenvolvemento, e o de Falamos da morte tomando un café, que iba dirigido a profesionales e a familias, porque o que sí que víamos que era necesario é generar que todos necesitábamos estes espacios. Todos necesitábamos compartir e falar. Vale, aí eu creo que generamos un tándem, porque eu creo que todas as organizacións, todas as entidades, todos os centros, acompañar a persoas nos supón ou nos plantea moitos retos, e retos cada día, as que creo que solos non vamos a dar resposta. E aí está equipos multidisciplinares como a unidade de apoio, onde teñen perfiles de profesionales moi distintos, non?
Respecto a este tema, me parecía que era necesario o mismo, non? Que necesitábamos buscar aliados que nos axudaran e nos acompañaran en este proceso de generar eses grupos e de facelo da mellor maneira posible. Entón, aí generamos unha alianza coa Fundación EOMAIA, que eu non sei se a conoce, que é unha fundación que ten un programa específico que se chama Unha Boa Morte, e, aparte, a presidenta, que é Lucía, esta persona que ven aí, ela é a arteterapeuta. Entón, bueno, nós tiñamos, ou eu tiña esa parte toda de os apoios e as necesidades que teñen as persoas con discapacidade intelectual ou de desenvolvemento, e Lucía e a Fundación EOMAIA, por tanto, aportaba esa parte de entender mellor todo o que implica o proceso da morte, acompañar as persoas en ese momento, na que eu non tiña tanta trayectoria e tanta información, non? Pero eu creo que o futuro está en generar alianzas e en generar equipos multidisciplinares donde poidamos entre todos dar resposta a este reto, non? E entón puñemos en marcha así da man, unha da outra, destas dúas actividades, non? Unha era esta, Lembroche en Cores, que, como lles dixen, estaba dirixida a persoas con discapacidade intelectual, e tiña dúas partes. Unha parte, que era a parte artística, na que se lles planteaba un tema e generaban unha creación, se lles facía unha proposta, pero era libre, e despois unha segunda parte, onde a partir de esa primeira parte se generaba unha conversación, que lógicamente a conversación iba en torno ao tema de pérdidas, non? De duelo. Bueno, funcionou moi ben. Sí que é verdad que a primeira parte genial. A segunda, bueno, aí xa era un pouco máis complicada, pero sí que é verdad que esa primeira parte artística de generar ese ambiente cómodo, tranquilo e demais, sí que facía que ese tránsito a esa conversación e esa reflexión sobre as súas experiencias personales fose agradable, fose levadeira, fose pouco a pouco abríndose. De feito, sí que nos encontramos con persoas que incluso os profesionais nos decían que nunca fala desto, non quere falar, e despois na actividade ser dos primeiros que conta a súa experiencia, a traslada e demais. Entón, sí que vimos que é un pouco como generamos o ambiente, como generamos ese espacio, sí que favorece a que as persoas se poidan abrir e poidan comentar. E, bueno, para os profesionales e para as familias planteámonos tomarnos un café. O sea, tampouco quixemos ser máis ambiciosos. É dicir, igual que nos tomamos un café e falamos da prensa rosa ou falamos de fútbol, o sea, todo o tema da selección española que é o que temos ahora mismo en candelero, por que non nos tomamos un café da mesma forma e falamos desto? Falamos das experiencias que temos cada un respecto ás pérdidas ou respecto á morte, como vivimos cada un, que nos generou, vale? Estaba dirigido a profesionais e familias, si que os profesionais aí fomos máis reticentes, tuvemos máis participación das familias que dos profesionais, pero tamén funcionaron moi ben, non? Tamén se generaron espacios moi agradables, a pesar do tema, non? Moi agradables, moi distendidos, onde a xente puido compartir, puido ver a opinión de outras persoas, puido ver visións distintas do que é a morte en sí, non? Que eu creo que é un pouco o que aporta este espacio. E este ano un pouco queríamos seguir nesta línea, pero queríamos seguir sendo creativos e innovadores e tal. E entón seguimos planteando pois dúas novas actividades, non? O obradoiro de acompañamento a través da arte, que seguía un pouco a liña de Lembroche en Cores, vai un pouco nesa liña, dirixido a persoas con discapacidade intelectual, porque consideramos necesario seguir traballando eso, e un obradoiro de como crear espacios protegidos para falar da morte, que estuvo dirixido a profesionales e a familias. O de obradoiro de acompañamento a través da arte, seguimos na liña do ano anterior, de Lembroche en Cores, de utilizar esa parte artística como inicio da actividade para despois generar un debate e unha reflexión sobre... Neste caso, xa non queríamos que fose tanto un debate sobre as pérdidas en sí, sino en todas as emocións ou os sentimentos que temos ou que podemos experimentar cando temos pérdidas.
o que eu necesito ou o que eu poido ofrecer a outra persona cando hai unha pérdida, non? Esa necesidade de comunicarse, de falar, esa necesidade de que te comprendan, de ser comprendido, de que haxe esa compasión, ese consuelo, non? Entón, a diferencia do ano pasado, estes eran 4 sesións donde habría propostas artísticas diferentes en cada sesión, con diferentes materiales, traballamos con acuarela, con pintura pastel, con barro, é dicir, tamén queríamos ofrecer eso, diferentes experiencias. E tocando un pouquiño ou intentando abordar estes aspectos. Complicados, porque son moi abstractos. Falar de compasión, de comprensión, é complicado, pero bueno, en esa liña, tendo eso en mente, ainda que tendo a oportunidade de que fora un espacio no que as persoas puderan expresar e comentar o que necesitaban en cada momento. Vale, e o outro sería este obradoiro de como crear espacios protegidos para falar da morte, que estaba dirixido a familias e profesionales, só participaron profesionales, vale? E neste caso o que intentábamos era que os profesionales vivisen e experimentasen directamente que espacios podemos generar en torno a este tema. E aí ve que, bueno, tanto nos tomamos un café como nos dedicamos a pintar. É dicir, foi un obradoiro vivencial onde o que quixemos é que experimentar directamente que supón generar un espacio onde falar desto. Que impacto ten para min, vivilo eu directamente en primeira persona, para estar en disposición de poder generar ese espacios pues, con compañeiros, con familias, con persoas ás que acompañamos ou as que apoiamos. E agora que? É dicir, isto xa o fixemos, e agora que? Bueno, nós creemos que sigue sendo un reto, que estos son diferentes opcións que planteamos, pero que queremos seguir ou consideramos necesario, porque así nos lo plantean as persoas, generando estes espacios ou outro tipo de espacios, é dicir, generar ou plantear solucións innovadoras ou ideas novas nesta liña, pero para continuar dando resposta a este reto. Entón, non sabemos exactamente hacia onde vamos, nin que nos vamos a plantear no 2024, pero sí que consideramos que temos que ter sempre claro respecto a este tema estas ideas, non, que planteo aquí, que as situacións de duelo para cada persona son distintas, non son iguales para todas as persoas, cada un vivimos a nosa maneira, lle damos a importancia ou necesitamos que cada un establece e necesitamos o tempo que cada un necesita. Si que consideramos e a trayectoria non lo avala, é dicir, non é porque o digamos nós a través desto vimos que é necesario estes espacios e que os necesita as familias, os profesionales e as propias persoas con discapacidade, da que a veces nos dé medo abordar o tema con determinadas ou cos nosos compañeiros ou cas familias ou cas propias persoas. Que debemos axudar e acompañar en esa planificación da última etapa, porque axuda a pensar en isto, a falar desto e a generar menos incertidumbre sobre esa última etapa. E temos moi claro que acompañar as persoas en esa última etapa, en ese final da vida, con dignidade, hasta o último momento, nos implica novas competencias, como son a comunicación, a empatía, a escoita, a compasión, etcétera, vale? Todas esas que aparecen aí, nas que temos que formarnos e para as que, bueno, temos que prepararnos se queremos estar aí. E hasta aquí, non sei se me axustei en tempo. Sí, Pilar, en tiempo perfecto. Obviamente era una sesión informativa sobre un tema. Primero, felicitaros por vuestra labor de todos estos años. Yo creo que has dado pinceladas de lo que hacéis, ideas que podemos trasladar a los centros de alguna manera. Obviamente es un tema que sí nos preocupa desde el punto de vista médico asistencial propio. El documento Últimas Voluntades lo intentamos impulsar en las residencias,
pero más que nada porque permite hacer una planificación adecuada y la toma de decisión sanitariamente es más fácil si existe que si no existe, ¿no? Yo creo que eso debe de ir acompañado, obviamente, de todo lo que tú has enseñado. Yo creo que esto no se trata de tener un documento burocrático firmado donde cómo quieres que sean las cosas, sino que a tus compañeros en ese viaje o en ese proceso, sean profesionales o sean familia, tiene que dolernos menos mentalmente hablarle a la muerte, tiene que dolernos menos hablarle el duelo, hay que pasarlo. Yo creo que se ha abierto también algo importante, que es ese duelo por otros motivos distintos a la muerte, ¿no? Entre ellos la pérdida de esa persona que entra en una residencia, seguro sufre un duelo. Todos los que trabajáis en residencia sabéis que las primeras semanas, primeros meses de una persona que ingresa a un centro siempre hay complicaciones psicológicas, mentales o incluso físicas por el hecho en sí, ¿no? Entonces, obviamente, tú ya lo dijiste al principio, no se trataba de dar la clave, no hay claves, hay que trabajarlo, hay que trabajar mucho. Se trata de dar ideas. Yo he cogido alguna al vuelo sobre lo que has contado. Estoy convencido que te vas a poner a disposición de todos los centros residenciales y si necesitan pueden contactar contigo para que desde vuestra experiencia, que es más en discapacidad, pero también es trasladable muchas de esas ideas a mayores, ver cómo podemos generar un caldo de cultivo de que sí es un proceso en el que podemos mejorar a base de trabajo y de ideas y yo creo que nos queda mucho por hacer porque realmente los cuidamos, los atendemos, pero a lo mejor estos otros aspectos de esa atención centrada en la persona no lo sabemos hacer, o yo soy el primero que no lo sabe hacer, ¿no? Y necesitamos de gente que tenga la experiencia, de gente que tenga los conocimientos y que nos marquéis una línea a seguir. Por lo tanto, solo agradecerte, has cumplido perfectamente el tiempo. No sé si alguien quiere a través del chat hacer alguna pregunta, si no un poco, bueno, te pueden buscar y si no le proporcionamos tu contacto nosotros para el que quiera poner alguna iniciativa en marcha en sus centros y seguro que de buena voluntad les puedes aconsejar, ayudar o ya veremos qué otras inercias podemos activar, ¿no? Yo solo decirte gracias, no tengo preguntas porque repito que aunque te preguntara de cómo abordar el duelo, eso es un tema que no se soluciona con una pregunta ni con una respuesta. Se trataba de abrir inquietudes mentales en los directores, en los profesionales sanitarios de las residencias y a partir de ahí que surjan propuestas de mejora en este terreno que tenemos que tocar, que tenemos que abordar y que va a ser bueno para todos, bueno para las residencias, bueno para los profesionales y sobre todo bueno para los usuarios, ¿no? Por lo cual, no sé si hay alguna pregunta en el chat, que creo que no. Sino agradecerte, despedir a todos, emplazaros a la siguiente reunión, que será con otro tema ya distinto, que será el jueves 19 de octubre. Sabéis que vamos a empezar en Galicia la vacunación la próxima semana en los centros residenciales, tanto de mayores como de discapacidad. Nosotros ya antes de la fecha teníamos planteado el jueves 19 de octubre una sesión sobre la actualización en el calendario vacunal del adulto. Algunas cosas también son para discapacidad, pero en concreto está más orientado al adulto, ¿no? Adulto discapaz o capaz. No sé si tú quieres añadir alguna cosa. Nos ponen ahí un comentario en el chat que no sé, no lo estoy leyendo todo. Dicen que evidentemente la dificultad del trabajo que se tiene en transmitir pésimas noticias, obviamente tenemos que aprender a transmitir malas noticias. Las buenas siempre es más fácil, lo podemos hacer mejor o peor, pero lo hacemos. Las malas requieren un aprendizaje y unas competencias y unas habilidades a desarrollar. Y también en el red reside en encontrar la forma adecuada de generar esos espacios. Sí, eso es fácil de contarlo, es fácil de decirlo, pero seguramente no es tan fácil de desarrollar un taller, ¿no? Pero bueno, de dar as malas noticias xusto ese momento, bueno, eu aí, a nivel personal, non estou desde o lado profesional, a veces, vale, non o faríamos como profesionales todo o ben que nos parecería, pero o familiar agradece que alguén lle diga algo. Só lo que yo diga, só lo que se lle diga. O sea, que ao mellor despois podríamos entrar a analizar como se lle di, onde se lle di e demais, pero que o profesional teña ese momento para dedicarche a ti, para darlle a importancia que require esa situación, de que vexa que realmente importa e que che diga pois a verdad e o que pasou e como son, a familia xa o agradece. E isto digo desde o punto de vista personal, non profesional. En canto ao tema dos espacios,
claro, o problema está en como generar os espacios. Eu creo que a veces temos moito máis medo nós de plantearnos un espacio, de como verán as persoas, que despois o que pasa neses espacios. É dicir, eu sí que, a verdad, en ese sentido, teño sorte de que na federación sí que de momento non me poñen veto a todas estas ideas que se me ocurren e no momento no que dixen eu, pois eu quero plantear unha actividade no que digamos nos tomamos un café para falar da morte. E dixeronme, bueno, proba, a ver como che vai. A veces eu creo que somos nós os primeiros que nos poñemos a traba de, non sei, isto a mellor é un pouco fuerte plantearlo así, plantearnos un obradoiro de este, plantearnos un café de isto, é dicir, probemos. Eu creo que a veces é probar, lanzarnos e a veces nos equivocamos, está claro que non todo funciona ben. E de todos os grupos que nos planteamos, de todos os espacios que generamos, non todos se desarrollaron igual. Uns foron máis levadeiros, foron máis tranquilos, máis calmados e outros foron máis complicados porque houve máis emoción, porque hai máis frustración ou porque as cousas están máis recientes, é dicir, pero eu creo que o importante é generar o espacio. A forma na que o generas é como de dar as noticias, vamos a ir aprendendo tamén a medida que vayamos vendo, é dicir, nós tamén imos probando, que non sei hasta que punto está ben facer eso ou non, pero que ou nos lanzamos a abordar este tema ou aí está. O que está claro é que aí está. A solución mágica non nos la vai dar nadie, entón eu creo que vai ser a experiencia que vayamos tendo cada un de ir pulindo e ir mellorando, vendo que cousas funcionan, cales non, cales son mellor que outras, e ir por aí, non? Entón, sí que os animo a todos a empezar a falar desto. Como? Non o sei, eu simplemente plantei algúns exemplos do que como nós o fomos planteando, pero eu creo que sí que é importante falar desto e cando empezamos vemos que a xente necesita falar desto. Sí, lo uno con la segunda parte de la persona que escribe en el chat, lo leo por si alguien no lo ve. Tal vez el reto resida en encontrar la forma adecuada de generar esos espacios para hablar de la muerte, con naturalidad, pero sí que cunda el desánimo entre residentes que tal vez prefieran afrontar con optimismo esa última etapa de su vida y evadirse de la inevitable realidad. A ver, con la experiencia que tenemos aquí de estos 2 últimos años, hemos ido a algunas residencias de mayores o han ido los trabajadores sociales encargados de realizar el documento de últimas voluntades, donde obviamente se habla de la muerte, y siempre hay una cierta barrera, obstáculo desde los profesionales, de cómo van a recibir la información. Obviamente va el que quiere, de los usuarios, va a esos talleres, y la verdad es que la experiencia, que todavía es breve, pero en los sitios donde se ha ido es buena, la gente habla con mucha más naturalidad de lo que a veces nosotros pensamos, sí. Y no por tener 80 años, 90 años y ver cercana tu final de vida, el hablar va a cundir el desánimo. A veces el desánimo cunde por no atender otras necesidades espirituales que podamos tener, ¿no? Entonces, nuestra experiencia breve en este campo, creo que, bueno, tenemos que, seguramente es algo que tenemos que trabajar desde más joven, y eso no significa pensar todos los días que te vas a morir en 10, 20 o 40 años, ¿no? Pero hablar con la naturalidad de lo que estábamos hablando, de que todos nos vamos a morir, porque esa es una realidad inevitable, que todos queremos morir acompañados, que los que hemos visto morir a muchas personas cambia mucho la forma, el hecho es siempre el mismo, es el fallecimiento, ¿no? Pero hablar de la muerte a veces es más fácil, somos nosotros los primeros. Yo pongo el ejemplo, mis 2 padres, uno de 88 años y otro de 85 años, hace un mes me dijeron que habían ido a hacer el documento de últimas voluntades. A veces me oyen hablar de estos temas y allá se fueron a hacer el documento de últimas voluntades, que no sé lo que pone, obviamente, pero no lo he visto. Sí me han nombrado representante, por decirlo así. Pero a veces, y jamás he hablado con mis padres de la muerte, y ellos la ven cercana ya, y no por eso están más o menos desanimados, ¿no? Que yo creo que sí hay que cambiar nuestra cultura, que en Galicia también es distinta a otros sitios, ¿no? Pero esa cultura que a veces genera obstáculos y problemas. Lo de generar espacio, yo no tengo ni idea de cómo se hace eso, pero bueno, intento con toda la transparencia del mundo mejorar en este aspecto, ¿no? Con lo cual, bueno, no sé si quieres finalizar con alguna palabra, yo te vuelvo a agradecer tu presencia. Hemos estado hablando, o no tomando un café, hablando de la muerte, hablando del duelo, queda pendiente el café.
y estoy seguro que más de un centro ha captado ideas y más de uno va a contactar contigo para que les ayudas en la medida que puedas desde Fadenga o desde tu propia persona a mejorar algunos aspectos. O sea que despide tú la conexión y... Nada, eu simplemente dar as gracias tanto á unidade e ao Dr. Lamelo en especial, dar as gracias a todos os que estades aquí polo interés en este tema. Eu creo que iso é fundamental por ter interés en isto e ter interés en querer facer algo respecto a este reto que se nos plantea. E, como dixo o Dr. Lamelo, estou á disposición de calquera que me queira invitar a tomar un café no seu centro e falamos de forma presencial, que me gusta máis que en online, vale? O sea que quedo á súa disposición para o que necesiten. Yo solo finalizaría que si algún centro está interesado te invite presencialmente a hablar porque lo has hecho fenomenal, pero yo creo que en un escenario, una En platea... presencial mellor. No, mejor, es distinto obviamente, pero que en cuanto te vean cómo te mueves y gesticulas, yo creo que la transmisión del lenguaje no verbal aún es mucho más completa. O sea que de verdad, Pilar, muchas gracias, hablamos y gracias por todo. Moitas gracias a todos, bo día. Hasta luego a todos, buenos días.